porque a macrocelulosa de Altri que nos quere impoñer o Partido Popular implica a destrucción do noso medio natural, na terra e no mar, ameaza a produción de comarcas agrogandeiras e pesqueiras que están producindo alimentos de calidade, saudables, unha parte deles en ecolóxico e que ademais son proxectos clave para fixar poboación, coidar o territorio e tamén o noso medio ambiente. Altri supón ameazar de morte o noso rural, convertindo Galiza nun eucaliptal, que é o mesmo que convertir Galiza en pasto dos lumes, co que implica de destrucción e mesmo de risco para a vida das persoas. A macrocelulosa é tamén unha ameaza de morte para o río Ulla e a ría de Arousa, contaminando un dos ecosistemas máis ricos e importantes de Europa, destruindo a biodiversidade e tamén o medio de vida de miles de familias, porque non podemos olvidar que Altri está poñendo en risco 8.000 empregos, tanto en terra como no mar. Para quen traballa a rueda? A resposta é moi clara, para as empresas amigas do PP, e por iso quere impoñernos un proxecto contaminante que unha empresa portuguesa non pudo instalar en Portugal. E non llo imos permitir, nin o BNG, nin os galegos e as galegas coa súa movilización nas rúas para defender a dignidade e o futuro frente a un Partido Popular empeñado en vender Galiza a prezo de saldo, levándose todo por diante.